Bueno, pues seguimos aquí en Vigo a Debate, estamos hablando sobre la situación de nuestros montes y la posibilidad o no de que volvamos a tener por delante un verano de incendios. A mí la verdad es que me ha puesto bastante triste escuchar hablar a las personas que tenemos aquí invitadas y que todos dabais prácticamente por sentados que sí, que va a haber incendios este verano, el siguiente, el que viene, y que pocas posibilidades hay de que se resuelva. Bueno, planteabas, José Luis, la situación a la que tenéis que hacer frente los propietarios de parcelas en el monte para hacer cualquier acción, incluso de carácter preventivo, muchas veces, para evitar incluso que se propaguen plagas o que se puedan producir incendios. Suso, ibas a hablar tú. Non sei se sobre outro asunto ou sobre este. Sí, en relación co que estábamos falando, iba a decir que, en poucas palabras, a día de hoxe, a administración, os distintos organismos da administración, que antes apuntaba José Luis, chámese Confederación Hidrográfica, Distritos Forestais, o sea, Xunta de Galicia, Policía Autonómica e todo o demais, son máis un atranco que unha solución para o propietario dos montes. E por que digo isto? Bueno, pois polo que acaba un pouco de comentarse aquí, é dicir, hai unha burocracia cada día maior para facer calquer tipo de cousa, despois o trato pareces casi un delincuente, é dicir, a ti o que se comentaba aquí hai un momento, se che depois fan un vertido no monte, vas tú e denuncias, e de encima tes que pagar por retiralo e retiro en plazo porque senón te sancionan a ti. E o trato que che dan algúns destes organismos, poñamos, por exemplo, a Confederación Hidrográfica, vamos. Unha cuestión xa moitas veces de sensacións, incluso, efectivamente, non? Efectivamente. Entón, e a nivel burocrático, é dicir, hai que facer unha vía de saca para sacar ao mellor unha corta de madeira que estás facendo. E para eso hai que pedir autorización. O tema que comentaba antes das autorizacións, cando se superpuñan as autorizacións de medio rural e a autorización da Confederación Hidrográfica, é que remato o plazo, o sea, a autorización de medio rural e aínda non chegou a da Confederación Hidrográfica. Onte mesmo tiñamos o caso da Comunidade de Montes de Mos, de unha resposta da Confederación Hidrográfica que chegaba un ano e un mes despois de que foi enviada, pero que de encima non cumplen a súa propia normativa. Non quero equivocarme agora mesmo, pero creo que son 6 meses de plazo os que ten a Confederación Hidrográfica para contestar e a resposta chegoulle onte. Un ano e un mes despois. É dicir, son todo atrancos. Eso fai tamén cubrir, por exemplo, unha instancia para unha liña de subvencións. É unha auténtica odisea, vamos. Non se pode aducir tal vez silencio administrativo e levar a cabo... A nós podo dicirvos que... Debe ser negativo. Que había, por exemplo, últimamente 3 expedientes de unha liña de subvención de incendios rexeitados, inicialmente polo menos rexeitados, por causas como unha suma que en vez de sumar por un error sumaba 1,20. Todos son atrancos. Claro. Todos son atrancos. Poñer paus... Estamos falando de unha axuda para a prevención de incendios. Claro, e digo isto porque o tema dos incendios creo que transcende o propio tema dos incendios. É dicir, eu creo que é máis unha cuestión de política forestal e de funcionamento en xeral, non? E co que nos estamos atopando cada día con maiores problemas de burocracia e de sancións e cousas dese tipo, non? E xa non falemos, o que falaba antes, dos montes particulares, do propietario particular, que non é que teña un piñeiro e pida autorización para cortarlo, e que chegan e lle preguntan ao paisano, dicir, mira, e que altura teñen? E dicir, vai usted, mideos, home. Cousas que... Así a ollo. Antón. Non, pero que fundamentalmente arrastramos tamén toda esta situación as peculiaridades que temos en Galicia con respecto aos montes. É dicir, no tema dos incendios, algo pasa cando estadísticamente se dá unha circunstancia moi pintoresca, que sumas todos os incendios que se producen en España ao cabo dun ano e a mitade son en Galicia. En Galicia son o 50% de todos os incendios forestais. Obviamente temos un problema.
evidentemente. Non é máis a rexión máis seca de España. Non, comparando con Asturias, con Euskadi, con Cantabria, decir, a ver, é un problema sociolóxico, evidentemente, que o lume sigue considerándose unha ferramenta de xestión, para ben ou para mal, para ese concepto así perverso da limpeza, e que este monte hai que limpalo, para lume, para múltiples cousas, pero ademais, sobre todo, por esta estructura das comunidades de montes, con moitos aspectos positivos, moi positivos, porque directamente os veciños e veciñas máis próximas ao entorno que sexan os que xestionen, pero tamén con moitos aspectos negativos a hora de planificar e sobre todo de chegar a acordos. E o que decíamos dese terreo fronteirizo é que o monte, en realidade, o 90% do monte galego é privado. Ten uns donos que teñen un nome e apelido, un carné de identidade, privados, e un porcentaxe moi pequeno son públicos, pero a realidade é que en Serán os montes son de uso público, aínda que estén xestionados por unha comunidade de monte. Entón, ese terreo fronteirizo, cando lle sumas efectivamente que as competencias e as incompetencias, a nin te conto, están solapadas, repartidas e demais, é un caos. É dicir, estamos literalmente intentando apagar os incendios botando gasolina. Entón, si de unha vez, entre outras cousas, a parte da concienciación da cidadanía fundamental, en paralelo a todo o resto das medidas, conseguíramos facer unha xestión forestal consensuada, que non é moi complicado, porque ademais as pouquísimas experiencias que se levaron a cabo demostran que son moi exitosas. Sentar a todas as asentes, tranquilamente, escoitarse, non simplemente ter unha persoa de frente e deixar que solte o rollo e logo solto o meu, senón escoitar realmente a todos os asentes. Se pode conseguir facer unha xestión consensuada. Eso, dende logo, garantiza que non se soluciona o problema, pero sería excepcional, absolutamente excepcional, que arderan os montes, como é excepcional en Asturias, como é excepcional en Cantabria, como é excepcional en Euskadi. Uxío, que ademais tamén te veches paso pola política. É posible sentar a todos os asentes implicados? Eu creo que sí, é posible. Pasa que é unha cuestión de, basicamente, ter ganas. Eu creo que faltan ganas de echar a un acordo. Pero é unha cuestión de ganas ou, como dicía antes, José Luis creo que apuntaba, é unha cuestión de intereses tamén económicos. Eu creo que é falta de vontade ou ben por interese ou por non sei que, pero na miña opinión é falta de vontade. Porque non é, ten razón, que se o 10% do monte público, pero é cuestión de administración pública chegar a acordo coas comunidades, pero isso é fácil, que se brigadas para ter no monte arbozar, é cuestión de echar algún tipo de acordo, convenio de colaboración, onde a administración pon maquinaria e os comunidades de montes pois poñemos colaboración ou man de obra ou comuneiros ou amigos do monte colaborando en diversas labores, ensaiáns. Por exemplo, por poñer un exemplo, temos un colectivo de amigos do monte que vamos cada 15 días ao monte a facer todo tipo de labores. Necesitaron moitas veces máis que diñeiro, que non se trata só de diñeiro, se trata pois de maquinaria, de aportación de algún tipo de maquinaria que nos permita ao conxunto das comunidades pois facer labor de prevención, que é o que había que facer durante todo o ano, ben cortalumes, ben o que sexa, de forma que non teñamos esta lacra, que se a lacra que temos é evidente que algo está fallando. Eu creo que son intereses, porque outra cuestión... Esas políticas que se puxeron en marcha de persecución, de investigaciones, de vamos a averiguar quen foi, facer a persecución, e ten que colaborar o cidadán, ademais o veciño, que era o que dicías ti antes, e non sei que eu vin a un que era loiro paseando por aí polo monte, xusto un par de horas antes, non sei que, e a Guardia Civil. Iso funciona, é unha medida... Sí, funciona. A quen se está collendo? A vella de 80 anos, o borracho do pueblo, o tonto do pueblo, pero bueno, os lumes o miramos o outro día, non? Apenas sopla un pouco de norte, están aí. Por desgracia, non me gusta a palabra, pero son moi inteligentes. Saben moi ben cando teñen que plantar, donde e como. Saben as debilidades da consellería, saben cando hai efectivos e cando non hai, está demostrado. Un simple lume que leve por diante 400 hectáreas como outro día no inverno, pois a millirás. O sea, non é o tonto do pueblo que o fai. A parte, na maior parte do caso, a quen collen? A unha persona que me parece moi ben, que se controle, que fan estas queimas nunha finca, non sei que, o pobre do home marchou pa alí e o colleron tal e cual. Pero o que estamos falando, no medio dun monte comunal, donde nadie fai unha queima controlada, o sea, o lume é intencionado.
Iso non fai falta ser moi inteligente para darse conta dese tema. De todas formas, eu estou totalmente consigo do tema de que en moitos casos é vontade política, e a veces se nos volve tamén a poñer un pouco na picota porque se dice que as comunidades particulares o único que queren son cartos. É mentira, na maior parte dos casos simplemente o que se requiere é gestión. Eu posso dicir, a parte dos jefes provinciales, hai os distritos, hai un jefe de distrito. Bueno, pois eu posso dicir que en Poenterés concretamente ningunha comunidade por ter unha reunión conoce o jefe de distrito e leva non sei cantos anos ali. Non hai maneira humana de reunirse con el. Unha vez hasta lle foi imposto desde arriba ter unha reunión coas comunidades de Montes, a tuvo que aceptar e no último día dixo que tiña un problema personal e non apareceu. Non hai maneira. Cando, antiguamente, nesa época, 90 e pico, que se empezaron a avanzar nun montón de cousas, eu me acordo que antes de empezar a campaña de incendios había unha reunión entre as comunidades e os jefes de distrito, nos xuntábamos todos e todos a remar na mesma dirección, e así hai esa masa forestal arbolada que, a pesar de que se está queimando todos os anos, se mirades o que hai en Galicia, que como dicíamos antes, efectivamente, un monte non é só madeira, non é só puestos de traballo, porque a nivel medioambiental, unha zona, por exemplo, como a Vigo, con cerca de 300.000 habitantes, pois imagínate ti, se lle falta o pulmón verde, se mira o que pasa noutras zonas, non? Entonces o normal é que vayamos todos na mesma dirección, o que non podemos é andar cada un polo seu lado, o que non pode ser é que o jefe de distrito chegue a un monte onde o propietario particular é o último que se entere de nada, e a parte de aí que me estorbas. Coño, efectivamente nós sabemos que alguén ten que dirigir, para ningún caso se trata de quitarle as competencias, pero coño, un noso monte, nós queremos participar, queremos botar unha man, queremos estar aí. Non pode dirixir ben, desde logo, que non fala cos... Efectivamente, aparte, como ben dicía Uxido, hai comunidades de montes que dispoñen de tractores motobomba, ou incluso hai algunha como a nosa que ten un camión de incendios, e era patético mirar o outro día, bueno, pois nós por un lado apagando o que nos parecía, os da Xunta por outro lado, de vez en cuando mirabas pasar unha brigada que dous miraban para nós e nos agarraban nunha mangueira, os outros pasaban por ali, desaparecían, de vez en cuando te tropezabas con un coche da Xunta que non sabía nin pa onde iba. Vamos a ver, se ti verdadeiramente hai unha persona que é responsable, que sabe por onde entra o lume, se sabe hasta onde chega, bueno, lógico que chega ali, reúne a todas as persoas que poidan participar, distribuya as labores que teñamos que facer entre todos e fora. E iso non é cuestión económica, é cuestión, como ben dicía o Xío, de vontade política. E se verdadeiramente ti non conoces a persona responsable do teu distrito nun montón de anos, que esperas? O sea, estamos mirando todos como enemigos, sinceramente, e así nos vai a todos. En un tema dun lume, todos somos moi poucos. Nos quedan apenas 10 minutos e gustaríame tamén poñer outro tema enriba da mesa, que é o tema das labores de reforestación, ese traballo que ten que facerse despois dun incendio para sanar o monte e voltar. Consideráis que se está facendo ben, Suso, por exemplo? Home, eu podo comentar, nós como afectados dese último incendio que hubo na zona do Condado, o normal é que xa que tiveches a desgracia de que che ardese unha parte do monte, esa madeira afectada que a retires canto antes, porque xa perdeu valor, xa tiveches pérdidas, e canto máis a deixes en pé, máis pérdidas vas a ter. Bueno, pois a día de hoxe estamos nun limbo legislativo, a zona nosa está afectada polo tema do nematodo, supostamente, sei que día era isto, os últimos pasaba, acababa, 29 ou algo así, acababa o decreto sobre o tema do nematodo, entendíamos que había vía libre para tal, pero resulta que non, que ainda están dilucidando de si teñen que sacar outro decreto dicindo que rematou o choi, que por tanto hai vía libre, ou que xa non é necesario, vamos, unha auténtica película para decidir si podemos cortar ou non podemos cortar. E nós preguntámonos, e a quen llevamos a reclamar as pérdidas que teñamos por ter que estar estes días todos sin poder sacar a madeira? Vía judicial de 30 anos. Vía judicial de 30 anos máis, ao final... Esos son os problemas. E despois, a partir de aí, pois claro, unha vez que cortas a madeira, tens que, digamos, que volver a empezar, que é o problema dos lumes, é dicir, que o traballo de 30 anos, en media hora, se che vai. Pero estou lembrando, por exemplo, no incendio de O Rosal, dos Montes do Rosal, estou lembrando, por exemplo, que despois dos incendios se utilizou unha técnica que
que efectivamente está funcionando, non? Esa técnica da palla se chama, non? Sí. Cubrir con Para palla para evitar que para que non as choivas arrastren. Bueno, esa idea parece que sí que está funcionando. Se están adoptando este tipo de medidas para tratar de minimizar logo os daños, ao marxe do tema xa máis burocrático e legislativo que estabas plantexando, Suso. Antón, por exemplo. No, é dicir, si está totalmente descompensado o investimento que hai en políticas de extinción de incendios con respecto ás de prevención, todavía moitísimo máis descompensado está coas políticas de regeneración dos montes queimados. E tamén sería importante empezar a tomar conciencia de que, sendo moi grave o problema de un incendio, o problemón serio empeza o día seguinte do incendio. É dicir, no momento en que a última lapa está extinguida, aí realmente empeza o problema do incendio. Por un lado, bueno, xa non te conto as toneladas de CO2 que se emiten á atmósfera que toda esa vegetación retiña, que ademais hai unha regla matemática moi simple. Número de hectáreas queimadas equivale ás toneladas de CO2 que se liberan á atmósfera e que no proceso de regeneración dese monte non vai a absorber. Que despois falamos de cambio climático e está. Por outro lado, toda a erosión, é dicir, o suelo fértil do monte é unha capa moi delgada que se vai renovando periódicamente, é dicir, as choivas levan toda esa terra que, curiosamente, vital no suelo do monte, é un terrible contaminante en canto chega aos ríos e ao mar. Bueno, pois é algo tan simple como barreiras de palla longitudinais, sementar con gramíneas, é dicir, que unhas gramíneas que simplemente coas xeadas da noite xa poden serminar e susetan toda esa terra fértil, algo que económicamente é despreciable, comparado cos millóns que se están gastando, é fundamental para paliar o día despois dos incendios. Pero, José Luis, entra aí esa industria dos incendios da que falabas ti antes? Sí, entraría. Si entra aí esa industria dos incendios, esas empresas, porque estás falando, por exemplo, agora da diferencia do coste que sería, pois, por exemplo, sementes de gramínea, sabes? Pero en lugar diso se están invertindo miles de millóns en outros sistemas de regeneración, en medidas que sean moito máis caras. Bueno, o tema da palla é efectivo cando son zonas que poden producir erosión, pero o problema non está só aí. O problema que se lle plantea a Comunidade de Montes ou de Xirzo ou outra Comunidade de Montes calquera, que na maior parte dos casos carecen de recursos e os poucos que tiñan os invertiron precisamente en reforestar o monte. O sea, ti agora imagínate unha plantación ao mellor de 5 ou 6 anos que non che vale absolutamente para nada. En primeiro lugar, se te enfrentas a un problema moi grande para eliminar todo o que che ardeu e que non lle vas a quitar un duro. A iso lle tes que añadir o tema de volver a repoblar outra vez e a ver con que moral, non? Claro. A ver con que moral te pos. O sea, que efectivamente se gasta un diñeiro enorme nunha serie de cousas, pero no caso de que che sala unha subvención, esa subvención de 70% é unha mentira. En primer lugar, a subvención se para xente que ten cartos, porque a subvención, aunque sala aí no doga un 70%, se che quedan un 30%, vas que te matas. O outro 70% tes que poñelo ti, que esa é a realidade. O sea, é para xente que dispón do outro 70%, senón é totalmente imposible. E ti te crees que, o sea, vas a ter moral, porque estás falando de que incluso en moitos casos non se nos está exigindo que se plante con frondosas, que estás falando de especies que teñen un turno de corta a 40 anos ou de 40 anos para arriba, non? Claro. Entonces, o sea, con que moral ti, o sea, na maior parte dos casos é que nin no planteas, a maior parte de xente, e te miras por aí en cantidad de sitios que tiñan unhas plantacións hermosas de 5 ou 6 anos, e agora vai a mirar como está, porque non lle plantees a nadie que é igual, e moita xente ninguén que lle des o 100%, o sea, porque aparte é o que estamos dicindo, non? Por parte da administración non é só a labor, non estamos falando xa só de cartos, volvo a repetilo, senón polo menos ese apoio, aunque na máis sea moral, non? O telos aí, bueno... Bueno, pero tamén cartos, que para iso están os cartos das administracións. Bueno, pero é que mira, no tema forestal, si a nivel de outras cousas, da sanidade ou tal, me fai gracia cando sale ese chiste do recortiño ese coa tixeira, no tema forestal a tixeira é pero desas de poda, desas de corta setos, entendes? Na maior parte dos casos, a parte xa de que non se queda nin nesa cantidad, o agente forestal que vai a supervisar o tema da subvención está lle dando 50.000 voltas a ver como pode facer para que ti non teña rédito a ela. Iso podemos demostrar cando se queira. O sea que...
O sea, xa non, o tema desa descompensación, claro que existe, non? Probablemente se tuveras aquí o director, que me gustaría moito, que non estamos pendientes tamén de ter unha reunión agora con el, pois nos sacaría unha serie de datos por aí preciosos, non? Que son moi bonitos aquí, non? O papel, como salen esa cantidad de expertos despois dos lumes tamén, que bueno, que moitas veces non sei de onde os sacades verdadeiramente, non? Pero é unha cantidad de números, que nunca os miro polo monte, por cierto, pero a realidad, eu invito a él e a conselleira, que tampouco nunca a miren reunida con ninguna comunidade de montes, les invito un día que veñan a patear o monte, e que miren a realidad despois dun incendio, como queda, e a ver quen é o guapo que se atreve outra vez a levantar iso para arriba. E depois, indo por arriba, se che sale a matorral, pois somos uns delincuentes porque non o limpiamos, non? Eu quería facer un par de exemplos en relación ao que se estaba falando, que apuntaba antes dos daños posteriores ao incendio. En 2005 ou 2006, creo que foi, foron 2 anos de lumes bastante grandes. En Galicia viven do Mexilón, do sector do Mexilón, se os datos non me fallan, en torno a 16.000 persoas. Non sei, máis ou menos, aproximadamente, non? Ben, pois nunha das épocas nas que, digamos, sacan recursos para o mellor outras partes do ano que son máis floxas, é a época do Nadal. Pois neses Nadal, no Nadal dun deses anos, non puideron extraer mexilón porque había toxina. Pois a toxina, según decían expertos daquela, en boa medida viña por causa da borralla que dos montes, dos incendios do verán anterior baixaron ao mar. Digo isto para que o cidadán vexa hasta onde chegan as consecuencias de un lume, non? E respecto do CO2 que falaba antes Antón, que todas esas cousas, en un sitio como Costa Rica, as empresas contaminantes pagan un canon por contaminar, e ese canon vai a parar aos propietarios dos montes por manter os árboles en pé, precisamente para compensar esa contaminación, para combatir esa contaminación. Aquí estamos a anos luz de eso. E unha terceira cousa solo en línea... Moi breve, porque nos quedan 2 minutiños. Codas axudas económicas que antes comentabas. Claro que é necesario, aparte de vontade política, importante, creer no que temos. A mí me gustaría deixar unha mensaxe en positivo. Creer no que temos. Producimos o 50% da masa forestal de todo o Estado español. Por tanto, necesitamos ter unha política forestal con visión de futuro, porque é un sitio, un sector onde se poden xenerar un montón de postos de traballo e postos de traballo apegados ao rural, onde dice que estamos caendo de población, non? Pois aí se poden... E en canto ao apoio económico, a lei de montes incentiva, obliga a que se fagan plans de ordenación forestales. Nós o que demandamos como comunidades é que se simplifiquen os plans, que se fagan máis prácticos e que se lle dé apoio económico para poder facer eses plans, porque eses plans tamén teñen un custe. E en segundo lugar, moi sencillo, apoio económico en relación á duración e ao desenvolvemento dos plans. Ni máis ni menos. Euxío, para rematar, seguro que ti te lembras de aqueles anos dificilísimos tamén en incendios que viviron os montes de Vigo, e que sí que conseguimos, con moito traballo, certo, con moito empeño e con vontade política tamén, que o dixemos, rexenerar e conseguir que os montes de Vigo fosen habitables e os veciños os puidesen disfrutar. É posible, polo tanto, conseguilo, non? Sí, claro que é posible. Igual que ocorreu en Vigo. Eu, de todas formas, depois do que falamos, eu creo que de cara ao futuro temos que conseguir tres condicións que as tres, curiosamente, empezan por C. Eu creo que concienciación é o primeiro que temos que facer, é empezar xa. Temos unha segunda que é a colaboración entre a administración, comunidade de monte e asociacións forestais en cuanto a prevención durante todo o ano para que os incendios non ocurran. E unha terceira que é a coordinación, que se unha vez que desgraciadamente empezou o incendio, alguén ten que coordinar correctamente e usar os medios todos disponibles, ben sean da administración ou ben sean das propias comunidades de montes. Se conseguimos esas tres cousas, abriríamos as portas a un futuro moitísimo mellor. Bueno, polo de pronto quero agradecervos os 4 que vos achegases hasta aquí, hasta a Localia, para
traer esas impresións de primeira man, so esas persoas que estades man a man co monte e vivindo día a día a súa realidade, son testimonios moi valiosos os que deixades hoxe aquí, que esperemos que tamén as administracións facemos ese chamamento a través das pantallas de Localia para que tomen boa nota, se senten coas comunidades de montes, cos propietarios e tamén coas asociacións ecoloxistas que o miran dende un punto de vista máis científico e máis global, seguramente tendo en conta outros factores. Hai que sentarse, hai que falar e hai que analizar as solucións a este problema gravísimo ao que temos que atallar e poñer solución. Grazas aos 4, de verdade, un saúdo. E a vostedes, moitísimas grazas tamén. Nos vemos dentro de 7 días aquí en Vigo a Debate, en Localia Vigo. Sexan felices.